chamome Xoán, son de terceiro, vou recomendar este libro. Se che gusta o Halloween, colle este libro porque é axeitado para ti. Son para lectores principiantes. E hai unha colección: a bruxa, o vampiro, o melobo, o medo saco, o zombi, o fantasma, a momia, o ogro, o esqueleto, o monstro do armario e o home lobo. Bos días, son Manuel de Sesto e recomendo vos o libro de Sherlock Holmes, A inquilina do Veo. É un libro no que o detective máis famoso do mundo intenta descubrir o misterio do león que escapou do zoolóxico. Ola, eu son Lola e esta miña compañeira Sabela e somos de terceiro. Queremos recomendarvos uns libros. Eu quería recomendarvos a colección de Mortiña porque é un libro en galego e ten unhas historias moi bonitas. E eu queríamos recomendar este libro que titúlase De que color é un beso. A min gústame moito porque é moi interesante e ten unhas imaxes moi bonitas, como esta. Todos os debuxos están aquí. Ela quere saber de que color é un beso. Ao final, pregúntalle a súa nai. Si queredes ver o final, podedes vir á biblioteca e collelo. Adeus!